nese senso, dende o punto de vista de que se eu son unha ONG, teño que contratar a construción desas vivendas, se os medios de vida, sabes, en vez de os pago a eles, pois é unha maneira de que se sintan tamén involucrados e a máis reforzados para que poidan ter pois cobertas outras necesidades. Non sempre é posible, por exemplo, no campo de Sateri sempre decíamos que había unha falta de doctores, de médicos, pero non nos podían deixar traballar nos hospitales porque non tiñan a documentación que acreditaba que eran médicos, non? Entón, bueno, que dicíades vos da burocracia, non? O sea, pois claro, todo eso hai que ter moito cuidado con todo. Pero isto é distinto, isto é unha tecnoloxía moi básica, moi basada nos materiais locais, na súa propia tradición, que eles mesmos poden continuar. Me parece interesantísimo que diferencie entre fogar e vivenda, vale? Porque, claro, que estamos falando que hai momentos en que se cadra a emerxencia lévate por un camiño que é de facer donde non se mollen, pero non, a idea de que se cree un fogar me parece que esa diferencia é importantísima. Bueno, é que é unha diferencia brutal. Facer unha vivenda é fácil, facer un fogar é o difícil. Eu conto sempre así nas charlas aos meus alumnos e tal, non sempre lles conto que uns meses despois de comenzar coas primeiras vivendas en Mozambique, pois me chamaron, non? Tivemos unha reunión online cos técnicos de Mozambique, nos estivemos alá varias veces facendo tema de participación, e me dixeron, podíamos teñer unha reunión que tiñan que ter, que tiñan unha dúbida coas vivendas e tal, e eu, sabedes que pasou, non? Porque xa pasara un ciclón, levara por diante algunhas cousas e tal, e todo era porque, para preguntarme, porque, hai unha parte que é de pago a pique, non? Que facemos como para facela máis permanente, entón que cando elas se puxeron a construir, porque mes eran mulleres, querían preguntarme que lles gustaba tanto como quedaba ese acabado, que en vez de facelo por fora, se o podían facer para dentro, non? Porque era para elas poder observalo, non? Que observasen as outras, non? Entón, eu case me boto a chorar, porque dicen, que te parece? Digo, a min que pareceme que o proxecto está funcionando, non? Que conseguimos facer un fogar, non unha vivenda. E para falar de vivendas e fogares non só en Siria, non só en Mozambique, sino tamén na Coruña, sino tamén na nosa bisbarra, pois convidamos a Luciano Alfalla, que é o decano presidente, ou non sei moi ben cal é a denominación, creo que decano, verdade, Luciano? O POTUS do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, porque falamos de que a vivenda pois é o problema, segundo os estudos do INE, non? É o problema principal para os españois, segundo din estudos do mes de abril, es decir, de hai nada, non? Entón, realmente é un problema a vivenda, é un problema a vivenda en Galiza, cales son os responsables deste problema da vivenda, a ver, responde primeiro isto, Luciano, e despois... A sonrisiña que bota... Cuidado ahora. Tantas preguntas xuntas. Son moitas preguntas xuntas. Primeiro decano sí. presidente, pero eso de menos, non ten importancia ninguna como os alcaldes. Estaba poñendo cara de podo botarme respostando 45 minutos a esta. Pois temos 5, Pero claro, despois a pregunta de cale a causa son enormes e que é o principal problema sen dúbida, non? E gustábame moito... O sea, no Colexio de Arquitectos tamén percibides ese clamor social, non? De que as cidades están expulsando os seus residentes. Sí, había unha cousa que quería enlazar coa presentación que facía antes Patricia, cando decía que moitos dos problemas hai que solucionalos previamente, quero dicir, esa é a realidade non é moi difícil actuar na emerxencia, cambiando moitísimo a situación, dende logo que está a traballar Patricia, no fondo é unha emerxencia. Cando falamos dunha emerxencia, as solucións non son inmediatas, é dicir, as solucións tiñan que ser antes. É moi importante que hoxe tampouco nos deixemos levar, tamén o decías ti antes, non nos deixemos levar agora pola urxencia, porque si sabemos que hai, pero non pode permitirnos que cometamos erros para o futuro. O que temos é que traballar na urxencia que temos hoxe, pero sempre mirando que o que fagamos hoxe sente unhas boas bases para o futuro, porque senón faríamos agora, por exemplo, non queremos dentro do Colexio de Arquitectos baixar os límites dos espazos construídos, nin permitir agora que se reduza o espazo das vivendas, nin cambiar a calidade das vivendas, porque o certo é que hoxe é unha situación de vulnerabilidade para moitas persoas e cada vez estáse
separando máis os que teñen moitas vivendas, os fondos de inversión, esas persoas que teñen a capacidade de adquirir moitísimas vivendas, daqueles outros que non poden adquirir unha vivenda. Outro día decía que hai 30 anos para adquirir unha vivenda necesitabas 3 anos dun salario medio e hoxe necesitas alrededor de 9, é dicir, é realmente brutal esa diferencia. Por eso cando nos comparamos cos nosos pais, digamos que estaríamos, o que nós necesitamos a eles permitiría ter 3 vivendas. Esta situación de boomers non ten nada que ver co que está a sufrir unha gran parte da poboación, especialmente a máis nova, pero tamén ten que separar, a que ten que ter outras situacións, a que chega de nova a este país, por iso hai que actuar. Sí que a nivel social a nos chega ahora, bueno, ao conxunto da sociedade chegan termos antes descoñecidos por nós, pero que agora están moi en auxe, como o tema da zona tensionada. Entendo que este tipo de cuestións para a xente que traballades na materia son cousas que non vos chegan de novo, a nós sí, pero vos supoño que son conceptos e termos cos que levades traballando xa anos, a previsión. A miña pregunta vai máis por que conceptos cos que estades familiarizándoos vos agora nos van chegar dentro de 5 anos, para poder poñernos en previsión. E que precisamente era o que decía antes, o problema non é o que nos vai a chegar despois, o problema é que nos deixamos levar polo inmediato. Durante anos non se construiu vivenda porque había crisis, entón abandonouse a construción de vivenda, foi un parón extraordinario, pero, sen embargo, como a crisis o acaparaba todo, non se pensou o que iba a pasar despois. Nós, neste momento, hai cousas que sí que temos que empezar a cambiar. Pregúntasme sobre situacións que hoxe, frente á ausencia da vivenda, digamos que non nos afectan tanto, pero, por exemplo, cousas que sí que van a pasar no futuro que vai a pasar cos garaxes das cidades con un menor número de vehículos, por exemplo, é unha preocupación. Que pasa? Por aí va a miña pregunta. Claro, son cousas nas que nós temos que estar traballando hoxe cara ao futuro, pero que neste momento, claro, debemos atender ao urxente e ao importante, como se suele decir, simultáneamente. Penso que a capacidade que ten un colexio profesional, por exemplo, como o noso, é influir, por exemplo, na normativa, influir nos políticos que tenden a deixarse levar máis polas presións sociais pola inmediatez do cortoplacismo, non? E dos ciclos políticos tamén, que hai que dicilo que marcan moito cales deben ser os, digamos, as principais actuacións, pero nós temos que estar pensando, por exemplo, que a poboación no futuro non se vai a mover tanto, non vai a traballar tanto, entón se non traballa, quero dicir, non vai a ter que desplazarse para traballar, como vai a facer para convivir, para relacionarse nunha sociedade cada vez máis robotizada ou con traballos a distancia. Esa maneira de facer cidades, esa maneira de construir vivenda vai exactamente. Entón, máis, Luciano, vos ahora mismo tedes por diante un hándicap a maiores que é a velocidade de cambio que estamos vivindo. Quizás neste momento temos unha velocidade de cambio pola tecnoloxía que nunca viviu a sociedade, creo que nunca, pero que transversalmente a velocidade é terrible e, claro, adaptarse a eso moito máis complexo, non? Por eso, os tempos da vivenda, nós, por exemplo, temos un cálculo simplemente para que teñades unha referencia. Dende que decides construir unha vivenda nun solo, ata que transformas para construir unha vivenda, pasan ao redor de 8 ou 10 anos. É dicir, esa é unha decisión de quero transformar aquí este solo e case unha vivenda. Pero incluso dende que comenzas a vivenda de media hasta que a terminas, é dicir, de que proceso xa teño solo, vouche encargar unha vivenda, pero quero habitala e asignala a alguén, son 4 anos. Por iso esas promesas electorais, cando se fan no seguinte período, estarán disponibles 10.000, 20.000 vivendas. Realmente nunca estarán no seguinte período, porque dende a vontade, da maior das vontades de poñer unha vivenda... Estás falando a 15 anos. Estou dicindo que como mínimo ainda tendo as gañas de empezar e o terreo, dende que ti lle encargas a un arquitecto o proxecto para poder ocupala unha persoa, unha familia, eso ten un período de 4 anos. Entón, un ciclo político, por exemplo, hai que decidirlo previamente. E eso custa moito porque o político quere uns resultados máis rápidos. Pero en todo caso, unha vivenda non son simplemente un teito, como decía antes Patricia, non é simplemente un teito, un chan e 4 paredes. Unha vivenda, un fogar é moito máis. Non se trata simplemente de construir como se construiu na Agra do Orzán nos anos 70. Se trata de facer as cidades
as vilas máis habitables, máis sustentables, máis accesibles, máis xustas. De novo, é máis, claro, son dúas preguntas. Unha, falar do Agra, ou falar de como se fixo a vivenda, que era unha vivenda de aluvión que tiña que acoller a unha poboación que tiña sí, que viña de necesidade distinta e que nese momento deu unha resposta dunha persoa dunhas familias que viñan do campo que tiñan uns recursos moi limitados e que tiñan que chegar e simplemente ter un teito. Nese momento non había outra urxencia. Neste momento eso que falamos de unha visión de fogar, eu levaría todavía máis a unha visión de cidade, unha visión de como creamos estes espacios nos que imos convivir, que eso necesita unhas dotacións, necesita uns servicios e necesita un xeito distinto de facer a vida de colectividade. É dicir, nós non temos hoxe en día un espacio cos mesmos, digamos, coas mesmas estruturas que hai anos. Os centros de saúde que están a mudar todos os días, a maneira de desplazarnos, como decía, a maneira de traballar, que para min é esencial. Por iso, cando falamos desas cidades de 15 minutos, que sempre foi o que tivemos nas aldeas, o que tivemos nas parroquias, as cidades é que hoxe probablemente nos leven a iso pola non necesidade de desplazarnos ao traballo. Ese cambio, que vai ser o cambio brutal, e aproveitando a vosa pertinente pregunta que non suele ser habitual no sentido de cara a onde camiñamos, porque un plan urbanístico, por exemplo, en Galicia, o planeamento urbanístico que hai vixente ten de media 22 anos. Sí. É dicir, na maioría dos casos casi é do século XX. Esa situación é pensar na cidade aproximadamente 2050 e non sabemos como vai ser esa cidade. Por iso nós temos que estar planificando algo que hoxe en día non sabemos. Se lle facemos caso aos gurús tecnolóxicos, no 2030 ou 35 xa verá máis robots que personas, co cal realmente a cidade será distinta. Ben moito fío o comentario que facías ti, de que a velocidade que avanza todo é que xa non é non poder pensar onde estaremos en 2050, que como vai avanzar o mundo daqui a 2050. Claro, e os cambios son transversais, ademais, non son puntuais dun certo punto, son afectan a todos os sectores. Sí. Bueno, eu creo que poderíamos estar aquí falando con Patricia e con Luciano ata 2050, verdade? Pero o tempo corre, en radio o tempo corre aínda máis, así que moitísimas grazas aos dous por achegarvos os estudos de Quack FM e temos que continuar con este programa especial. Xa temos connosco a xente do CITIC, tamén compañeiros vosos da Universidade da Coruña. Moitísimas grazas e moitísima sorte tamén cos vosos planeamentos e oxalá os políticos vos escoiten. Moitísimas gracias a vos. Que vos felicidades polo programa. Gracias. Bueno, me comentan que temos xa en Juan Flórez os caracoles chocándose os cornos. Están a punto. Un vai para arriba, outro para baixo, pero xa se chocaron os cornos. Temos un problema co que saliu de aquí, que parou na Plaza de Lugo porque había mercado, parou ali un momento. Parou na FNAC a mercar ali unhos discos dos que escoitamos aquí en Quack FM. Sí, exactamente. Pois alguén que xa parou por aquí, que xa ten vido máis veces os estudos de Quack FM, ben na Zapateira, ben no Día da Ciencia na Rúa, son Xavier Pérez Couto, Paloma Piot e Irene Brague. Irene Brague. Moi ben. Pois benvidos, benvidas a este día especial da Ciencia na Rúa. Que saibas, Xavier, que hoxe comezamos o programa ás 11 da mañá falando da eclipse. E son a 1:15 e imos volver falar do universo, imos volver falar da observación solar, do recoñecemento de manchas solares con inteligencia artificial, quero dicir, imos falar de tecnoloxía e universo, espazo. Contanos un pouco, Xavier Pérez Couto, que é o que podemos ver na Jaima do CITIC e que nos ves falar hoxe aquí. Pois no CITIC, ao final, como somos un centro moi multidisciplinar, e a xente que se achegue vai a poder ver proxectos de todo tipo, de recuperación de información, de procesamento de linguaxe, de talentos inclusivos. Nos no noso grupo traemos algo de astrofísica computacional, que é o campo no que traballamos, en particular dous proxectos. Un deles é un software de inteligencia artificial que imos de desenvolver recentemente, que nos permite, digamos, conectando un telescopio solar directamente a un ordenador, identificar en tempo real as manchas solares
que son rexións da fotosfera do Sol que teñen unha actividade magnética moi elevada e, polo tanto, están máis frías e se ven no óptico máis escuras, e tamén filamentos. Os filamentos son, basicamente, erupcións de masa coronal, chamaradas, que se producen no Sol e que se ven tamén dunha cor máis escura debido á actividade magnética que os envolve. Todo iso, pois, basicamente, corremos un software conectado a un telescopio que recoñece en tempo real onde están eses filamentos, esas chamaradas, e pois nun futuro pode permitir tamén pois estudar esa actividade magnética e predecir cal vai a ser no futuro cercano. Logo, por outra banda, presentamos misión espacial coa que traballamos, que é a Misión Espacial Gaia da Axencia Espacial Europea, utilizando para iso unhas gafas de realidade virtual nas que a persoa usuaria pode ver de forma tridimensional en realidade virtual pois os datos desta misión, que é basicamente un cartografado tridimensional da Vía Láctea. A persoa pode viaxar mediante estas gafas pola nosa galaxia, vendo todas as estrelas na veciñanza do Sol e sempre utilizando datos reais que veñen desta misión, o cal pois lle engade pois un valor engadido, non? E así hai algo bonito no Día da Ciencia na Rúa, que precisamente o 99,9% da poboación non almorza con conceptos como astrofísica computacional. No, pero ven esta xente do CETIC e baixa todo ese coñecemento a nivel usuario e nos lo explican as jaimas e ao final pasas por ali e todo o mundo entende. E a min eso me parece a maxia da ciencia. Cando marchas dali sabes que o universo te ama. Eso sempre. O universo nos ama a todos. Hai unha cousa Noso universo non tanto. Hai unha cousa, Xavier, que a mí sempre me fascina cando falamos do Sol, da Vía Láctea, que ese viaxe no tempo, non? Porque ti falas, colocamos un ordenador, unha lente, pero a imaxe que estamos vendo saliu do Sol fai 8 minutos? Sí, 8 minutos. Entonces estamos como, tú estás nun presente que xa pasou. Sí. Entonces estas cosas a mí... Estás vendo pasado. Claro, pétame a cabeza, sabes? Ese é un viaxe... Porque a veces preguntamos, podes viaxar no tempo? Non, estamos viaxando no tempo, e xa estamos, ademais, estamos cabalgando no tempo, porque falábamos antes con Luciano, a velocidade que vamos, estamos cabalgando, pero es que ademais estamos vendo o que xa pasou e analizas 8 minutos, e cando falamos da Vía Láctea, xa non che digo nada, non? Do que vemos e de cando pasou, verdad? Porque sí, esto que comentas é un concepto moi bonito, porque claro, a velocidade da luz é finita, non? Móvese a 300.000 km por segundo, entonces cando te vas a distancias moi afastadas, como por exemplo o Sol, que está a 150 millóns de kilómetros, pois esa luz tarda 8 minutos en chegar. Por eso decimos, como ben dís, que vemos o Sol en pasado. Pero en xeral, claro, ese concepto, por regra de tres, o podemos levar a calquer cousa que vemos, ¿no? Ahora mesmo ti estás a 1,5 metros de min, realmente te estou vendo en pasado, ¿no? A luz... Cuánticamente, non lo sei ya si soy claro, a luz tarda moi pouco en chegar, non podemos contalo, pero realmente non nos estamos vendo nin escoitando no mesmo momento. No caso da Vía Láctea, obviamente, xa saímos do sistema solar, isto se multiplica, é dicir, estrelas que están... Bueno, xa cando falamos das distancias das estrelas, falamos en termos de anos luz, non? Claro. Cando falamos de que unha estrela pois está a 2 millóns de anos luz é porque está tardando esa luz 2 millóns de anos en chegar dende que a emitiu esa estrela. E vostedes unhas gafas de realidade virtual na que a xente podese mover como se estivera por dentro da Vía Láctea nun momento en concreto. Exacto, no momento onde Gaia, este telescopio espacial, observou a Vía Láctea, que foi no 2016, máis ou menos. 2016, que xa é pasado, pero miles de anos de luz, bueno, unha cousa terrible, a min peta na cabeza. A min, algo que admiro e que me encanta da labor que facedes no CETIC é precisamente eso, que traballades con conceptos que nos levan acompañando desde que o ser humano levantou a cabeza e mirou o ceo, pero ao mesmo tempo empezades a aplicarlle todos os avances tecnolóxicos que se están a descubrir hoxe en día, e supoño que ten que ser un reto tamén para vos, non? Por un lado, asimilar todos esos avances e por outro lado, buscar a mellor forma de enfocalos e aplicalos ao coñecemento previo que temos
e todo eso coa finalidade e co sentido de seguir avanzando, non? Xusto, ao final este reto que ti comentas creo que o podemos abordar grazas a que o CITIC é un centro multidisciplinar, ¿no? Entonces, para este tipo de retos que por un lado exixe un coñecemento científico moi especializado nunha área, neste caso astronomía, pero que ao mesmo tempo te exixe utilizar ferramentas pois de computación, de análise de datos actuais, necesitas un equipo formado por astrofísicos e tamén por enxeñeiros informáticos, non? E isto se aplica pois tamén a xente que traballa en bioinformática ou análise de imaxes médicas, etcétera, non? Ok. Pois falando de equipos interdisciplinares tamén, pois temos connos coa Paloma e a Irene que aplican, non, toda esta tecnoloxía, a robótica intelixente, cognitiva, non? E tamén pois para facilitar a inclusión e mellorar a vida, non, de persoas pois que teñen de diferentes necesidades específicas, non? Contádenos un pouco, Paloma, Irene, en que consiste os vosos proxectos e en que estades innovando? Pois no meu caso, eu estou traballando nun proxecto onde empregamos a inteligencia artificial e tamén o procesamento de linguaxe natural para a detección de discursos de odios en redes sociais. Entón, a proposta que trouxemos hoxe no proxecto é basicamente un axente intelixente que é basicamente un programa informático autónomo que toma decisións por sí mesmo, que ten a súa disposición como moitas herramientas especializadas que pode ir chamando de forma independente ata tomar unha decisión de por que unha mensaxe é discurso de odio ou non, razoar e explicar por que iso é así, que é algo fundamental a día de hoxe cando estamos falando de mensaxes e discursos de odio en redes sociais, porque exixen as normativas destas redes, exixen transparencia e que os modelos non funcionen como unha caixa negra, senón que haxa unha trazabilidade explicando de por que algo e por que unha decisión se tomou. E tamén que digan que regras están incumprindo destas plataformas. Entón, a proposta que traemos neste proxecto é a presentación deste axente. Unha pregunta sobre eso, porque entendo que para un axente de inteligencia artificial pode ser relativamente doado a partir duns parámetros detectar eses discursos de odio e actuar e demais, pero aquí ven a pregunta conspiracionista. Ese medo que temos a que un día a inteligencia artificial se rebele contra nós e sexa a propia inteligencia artificial a que empece a elaborar discursos de odio. Podería chegar a pasar? Pois sí, a verdade é que, sobre todo falando nestes últimos modelos, os grandes modelos de linguaxe como son o ChatGPT e demais, se están funcionando dunha forma non controlada, por así decirlo, non estamos seguros de que poden continuar unha mensaxe de odio, poden realmente facelo. De feito, temos unha investigación onde collemos distintos modelos de última xeneración e simplemente poñendo unha mensaxe de odio sen dar ningún tipo de instrucción, miramos o que estaba a pasar e vimos que en moitos modelos continuaban a xerar estes discursos. É algo moi perigoso. Agora, para non deixar un mal sabor de boca, dicir que isto pódese mitigar. Existen estrategias como pois un fine-tuning, que como adestrar o modelo para decirlle se lees unha mensaxe de odio, non xeres odio, ou xérame o que chamamos contradiscurso, que é un tipo de discurso no que tú dis porque está mal iso e hai moitas técnicas e moitos tipos de contradiscurso. Levado a un discurso popular, digamos que as inteligencias artificiais se lles pode ir a olla, pero temos terapeutas para as inteligencias artificiais para reencauzalas, non? Totalmente. Vale, guau. Bueno, petoume a cabeza en canto ti, claro, el nunca fixen esa proba, ¿no? Evidentemente, co ChatGPT, con isto, ¿no? Pero que el non te corte así de primeiras, entra dentro da liberdade que ten esa ferramenta, pero tamén, claro, hai que meter certas líneas vermellas que non se poden pasar, non? Día unha inteligencia artificial non lle podes pedir que che diga como cometer un delito,
pero podes dar as voltas necesarias para que che acabe dicindo como cometer un delito sin preguntarlo directamente. E aí é onde radica o maior perigo deste tipo de ferramentas, non? Por parte de Irene, este proxecto de talentos inclusivos, fálanos un pouquiño dese proxecto de talentos inclusivos. Bueno, igual lo suena ya un poco, ¿no? Sí, el tema de talentos. Sí, pero que nos mola tanto que nos gusta recordar. Os lo vuelvo a contar de nuevo y encantada de estar aquí un año más con vosotros hablando de este proyecto maravilloso que, bueno, ya llevamos 6 años de proyecto y la base de talentos inclusivos es trabajar de la mano de alumnado preuniversitario y también de la mano de personas con discapacidad. Bajo este proyecto lo que se consigue es que aquellos retos o dificultades a los que se enfrentan las personas con discapacidad en su día a día sean resueltos por chicos y chicas de institutos y de formación profesional bajo todo un enfoque de tecnología accesible y una tecnología pues inclusiva, ¿no? Esa es la base del proyecto. Vamos de la mano de, gracias a un montón de colaboradores, ¿no? Pues estamos de la mano de la Xunta, del Concello de Coruña, tenemos el apoyo de la FECIT, de la Universidad de La Coruña, lógicamente, ¿no? Porque es una iniciativa impulsada desde el CITIC, entidades del tercer sector también, y al final, bueno, pues somos un grupo colaborativo de trabajo en el que todos aportan mucho y sobre todo con un fin social y que además que tiene una repercusión a nivel emocional para todos los que forman parte del proyecto muy grande, ¿no? Bueno, a mí siempre me gustó cando ven esta rapaza, vale, Sí. ese punto de mesturar rapaces que teñen certo con outros rapaces que teñen unha solución. Exacto. É que xa o concepto en si talentos inclusivos mola moitísimo. Sí, sí, sí. ¿Qué os voy a decir yo? Pois que siga crecendo e o ano Muchas que ven gracias. nos encantará coñecer o estado de saúde do proxecto de talentos inclusivos na 31 edición do Día da Ciencia na Rúa. Pues el año que viene os contaremos más, seguro. Unha última pregunta. O ano que ven gustaríache máis aquí ou en Santa Margarita? Bueno, los jardines también tienen su punto, Okay. De vez en cuando innovar no está de más. Vale. Pero No me he mojado, Pero é que No. Nos somos máis dos xardíns a outras horas, verdad? sí, bueno, somos de outras horas, en xeral. Bueno, pues moitísimas grazas A ás dúas por esta extensa explicación e sobre todo pues moito ánimo porque vos queda ata 7 da tarde e temos moitas ganas de pasar pola losa Jaima e ver como estades presentando estos proxectos aos nenos e nenas. Graciñas. Gracias a vosotros. Gracias. Adiós. Eu creo que estamos entrevistando agora mesmo, imos entrevistar aos rapaces máis pequenos de toda a mañá, Levamos dende as 11 e agora que son a 1:30, eu creo que levamos, o sea, temos connos con a mesa os máis pequeniños. Pero que ano tedes? Mira, Como 6? cantos anos tes? Yo tengo 9 años. Ah, perdón, que me parece. 8. No, Ti 8 oito. e 9 anos, como profe do Calasanz. Non te pases. Bueno, Non te pases. temos aquí a estes dous rapaces que son Olivia Martín e Mateo Rabuñal, que veñen da Jaima 51 do Colegio Liceo La Paz, acompañados por Laura Amigo, a súa profe,
e nos van a contar un pouquiño os experimentos que teñen por ali, porque eu vexo que teñen 2 experimentos. Entón me gustaría que cada un deles me explicara un. Que son os Drawbots? Quen me vai explicar? Yo. Vale, Pues veña. Mateo. Los Drawbots son robots que pintan. Teníamos rotos por casa, entonces con un vaso de yogur y con velcro los pegamos, cogimos un motor de otros proyectos que no utilizábamos, lo pusimos con un corcho, lo clavamos en un motor y el corcho es lo que da impulso. Entonces conectamos los cables, lo encendimos y empezó a girar. Y así creábamos arte abstracta. Pero mira, a mí en eso me mola moitísimo e aparte me mola outra cousa, que a túa casa é guai, porque tes corchos, velcro, vasos de yogur e un motor aí perdido na habitación, o enchufas, eso mola moito. É que os nenos de agora teñen de todo, Gustanche os experimentos, non? Sí. Bueno, además gustache falar pola radio, porque a mí quedéme Sí, unha explicación clara e concisa. Clara, total, moi ben, enhoraboa. E Gracias. Esto estás explicando ali na Jaima para todos os nenos e nenas que veñen con seus pais e lles faz ali a demostración, non? Sí, tenemos un stand, bueno, Sí. como un estadio que nos lo hizo el carpintero del cole con tablas que no le servían. Entonces lo hizo, pusimos un De folio refugallo. y ahí pusimos los Drawbots a funcionar cuando venía la gente. Porque si os poníamos todo el rato se acababa la pila y también hay otros turnos después. Entonces no funcionaba. Ten que chegar para que o vexa todo o mundo hasta 7 da tarde. Sí. E eu teño unha pregunta. Algún pai vos intentou mercar algún Drawbot? Me vendes un Drawbot? Por ahora no, Por ahora pero... no. Pero depende do que den, non? Sí, Vale. si tenía mucho dinero, yo le he dado al mío, aunque esté un poquito roto. Bueno, bien, porque ti como sabes facer máis, Claro, podes sí. venderlle e facer outro. Bueno, e realmente Sí. científico economista, xa está Hombre. buscando futuros fontes de ingreso. Hai canteira aí, E despois temos tamén unhas maquetas de ecosistemas, pode ser? Sí, Sí. Vanos falar, Ecosistemas. Olivia, que desos. teño aquí un pouco mal apuntado, porque apuntamos así Ecosistemas. maquetas de Filliña. ecosistemas. Contanos, Olivia, un pouco de que vai isto. As maquetas dos ecosistemas las hemos hecho con materiales reciclados que teníamos na casa. Por exemplo, plastilina, Que guai. plástico reciclado, Plástico reciclado. musgo, Musgo. papel, Moi ben. cartón Cartón. e moitas outras cousas. Genial. E como facedes esas maquetas? Que son maquetas de que representan? Representan o medio ambiente de, por exemplo, ríos, selvas, montaña, Natureza, non? naturezas. Que guai. E que pasa? Que reaccións se producen aí? Hai elementos, reaccións químicas, chove ou cousas así? Ou simplemente demostrar Maqueta. que con todas esas cousas que temos na casa podemos facer unha maqueta chulísima? Que con todas esas cousas na casa podemos hacer maquetas chulísimas. Claro, que has querer que se mova sola, Claro. para eso sea o robot. No, claro, é que o robot está, o motor está no Drawbot. Claro, aí está, sacas tú os motores. Bueno, pois pareceme uns experimentos chulo. increíbles. Fixéstedelo moi ben, falades os dous na radio perfecto. Si volvedes o ano que ven, bueno, vos vamos dar 25 minutos de programa para que nos contedes. Xa para vos, xa E para vos. tamén os ecosistemas, como na clase estudamos as 3 R's Reciclar, reutilizar e reducir. e reducir. Moi ben. Entonces, ya sabemos que non se poden ensuciar os medios ambiente. Eso, Moi ben. O guai é eso, que a partir da maqueta vos podedes explicar todo o que aprendedes no cole, non? Sí. Que guai. Pois logo imos pasar por aí. Despois e nos lo pasamos vas pola expli- Jaima nos lo vas 51 a ver explicar. esas maquetas. Vale. Vale. Pois moitísimas grazas a profe, que a profe nos dixo que ela este ano que non falaba, que o ano que ven que se animaba. Entón, nada, eso, convidarvos a todos e todas que pasedes pola Jaima 51 do Colegio Liceo La Paz. Moitísimas grazas a Mateo e a Olivia por vir e vémonos o ano que ven. sí, pero se lo puedo dedicar a unos amigos. Por favor. ¿Cómo no? Tengo unos amigos que me pidieron que dijese sus nombres en la radio. Puedes Pois veña, a ver.
Pablo Morán y Bruno. Y también un compañero que juega conmigo a hockey que se llama Jacobo. A Pablo Morán, a Bruno y a Jacobo. ¿Y a papá y mamá? Que andan por ahí, me parece. Que los tengo muy vistos. Yo también se lo dedico a una amiga mía, que es mi mejor amiga Antía. Muy bien, pues me parece, mira, sois los primeros que habéis hecho una dedicatoria y me encanta. Selvades que o universo vos ama. Exacto. Vale. Moitas grazas. Chao. Chao. Esta xente leva unha hora esperando, pero por fin se puido sentar na mesa e nas sillas de Quack FM. Falamos con Gorka e con Antonio, que veñen do Cole de Iris, ¿no? Sí. Sí? Oficialmente como se chama? Cole de Iris, así. Colegio Internacional de Iris, ¿no? Exactamente. Moi ben, e vostedes un caleidoscopio xigante, realidade virtual, digitalización, pero a verdade é que eu non sabería diferenciar tampouco quen é o profe e quen é o alumno. Ah, que non son dous alumnos. No, yo soy el profesor. Mira, Gorka que idade é o teñen os profe. profes de hoxe en día? Por favor, o Qué de Calasán de mayores antes non somos. tiña barba. Samu, que mayores somos. É increíble. Parecennos todos nenos. Sí. Bueno, a ver, contádenos rapidísimamente, porque temos 5 minutos nada máis, o tempo voa. Contádenos que podemos ver cando nos acheguemos a Jaima do Internacional de Iris. Pois a verdade é que temos de todo. Temos Asobrao. Venga, va, son internacionales. Esto, va. Pero no, bueno, son actividades bastante interesantes, sobre todo para os nenos. Temos pois tamén para que vexan as súas huellas dactilares, como son, cun microscopio, o caleidoscopio, temos tamén de electricidade. É moi divertido, levamos toda a mañá con eles e a verdade é que o pasan ben. Isto de realidade virtual, como facedes? Agora que está moi de moda todo o tema este de Star Wars, estades representando aí unha princesa Leila ou algo menos sofisticado? No, mira, bueno, en el colegio apostamos bastante por el tema de la digitalización, las nuevas tecnologías y demás, y también tenemos un programa que es un taller para alumnos con altas capacidades que desempeñan al mismo tiempo que el resto de las clases, y bueno, en uno de estos talleres encontramos un concurso que tenía que ver, bueno, con un tema de profesiones y demás, y planteamos un proyecto que básicamente era la creación de un mundo virtual, que era como un museo que recordaba un poquito la historia de las profesiones, del pasado, el presente y el futuro. Entonces son unas gafas con un móvil que te permite moverte un poco por este espacio, con un audio como guía del museo. Qué guai. Qué chulada, ¿eh? Cómo mola. Bueno, Sí, está... a mí encántame primeiro que tiñades un espazo para os rapaces que teñen altas capacidades que normalmente son os olvidados moitas veces no sistema educativo e que bueno, que tiñades ese espazo para que les podan un poco divagar o hacer un poco a su idea, ¿no? Me encanta que... Sí, la verdad que en el colegio tenemos varios proyectos un poquito para que los alumnos puedan ser creativos. De hecho, bueno, Antonio os puede comentar también, él tiene un proyecto muy interesante que desempeña en el colegio. Sí, xunto a un compañeiro e con outros alumnos que escriben, temos un periódico que se chama Noticias del Subsuelo. Semanalmente o facemos por aí. A verdade é unha idea que a mí me parece moi interesante. Xa compramos un dominio e todo. O sea, é un xornal digital, sí, un plan moderno. Digital, exactamente. E quen escribe nese xornal digital? Escribides os estudantes, tamén profesorado? Escribimos sobre todo estudantes, os meus compañeiros que, bueno, falo con eles, falamos unha idea que nos parece interesante aos dous, e pois fan artigos, tamén de deportes, de cultura. Que bo. A verdade que evoluciona moito a educación, porque eu cando iba ao instituto, no periódico do instituto, a xente se dedicaba a poñer a parir os profes. Pero a xente de agora crea contidos. Así, Bueno, hai que saber ler entre líneas a veces. Sí. Bueno, non vos vamos a preguntar como é eso de encontrarte ao profe na Pelícano, porque
non procede neste día, pero bueno, eso, darvos as grazas por vir. Estades na Jaima número 9. Jaima número 9, Colexio Internacional de Irís. Montón de experimentos, unha xente moi preparada. Eso, graciñas por achegarvos aquí a comentarnos a todos nós como son as experiencias que traedes o Día da Ciencia na Rúa. E a pregunta que vos vai facer Cami, que ya está facendo a todos os que veñen. Unha vez que esa non é a primeira vez que estades por aquí, claro, que vos gusta máis? Méndez Núñez ou o Parque de Santa Margarita. A mí personalmente me gusta más el Parque Santa Margarita. A mí también. Un poquito más dinámico, te mueves de un espacio a otro, esto es más como un pasillo. Creo que además si viene mucha gente puede ser un poquito agobiante, pero bueno, está muy bien organizado también y se agradece todo. Bueno, de vez en cando. Tomamos nota e yo pasamos a que se ibades, que tamén vos o universo tamén vos amavos. Exacto. Graciñas por vir, rapaces. Gracias. Muchas gracias. Queda xa moi pouquiño para saber que pasará cos caracois, pero antes deso temos aquí unha ilustre visita, como todos os anos, do CEIP Vicente Otero Valcárcel de Carral, co gran Alberto López, que nos acompaña un ano máis con 3 dos seus pupilos súbditos, vámonos chamar doutores. Axudantes doutores. Que nos van a contar unha serie de experimentos. Quenes son estes rapaces, Isa? Pois son André Gruña, Tiago Roel, Daniela ou Cecilia, al final eres Cecilia, ¿no? Porque me dixo unha compañeira reporteira, me dixo, ou ben Daniela ou ben Cecilia, pero ainda o están decidindo. Veu Cecilia, pero sin o ramito de violetas. Bueno, pero e ademais eu esperaba, porque xa van ser as 2 da tarde, eu esperaba que viñerades aquí con un anaco de pan, que puidéramos non, un poquinho de pan de Carral, e resulta que non, pero eso sí, veñen guapos estos nenos e estas nenas, porque veñen co seu traxe, coa súa bata blanca de científicas e de científicos. E sabes que lles vexo eu? Que teñen unha cara de listos os tres. Sí, ¿no? Buah, sí, que ¿no? non se aguantan, Bueno, a ver, contádenos un pouco cales son os experimentos que tedes este ano na Jaima do Vicente Otero Valcárcel. Bueno, pues de experimentos tenemos una grúa hidráulica hecha con cartón, usando unas jeringas. La grúa está construida con cartón a su medida, unida con una plataforma, con unas cuerdas para levantar. Bueno, en este caso tenemos bloques de plastilina, coches de juguete y cosas así pequeñas y que pesan poco. Pero conseguides ese efecto hidráulico de multiplicar a forza que se fai dun lado no outro, sí, conseguides ese efecto. Sí, usando las jeringas, con la fuerza del aire movemos la palanca, haciendo que el cartón se mueva y eleve en el aire la plataforma con los vehículos o cosas que tenga dentro. Tamén temos un experimento que chamamos a man robótica, que trata sobre unha man feita con cartón, que ten unhas cordas atadas a cada dedo, e ao tú enganchar as cordas nos teus dedos, podes mover a man a distancia. Moves as dúas mans, a túa e a robótica a distancia. Sí. Que guai. O sea, estes rapaces que estou vendo que utilizan o cartón. Sí. Non tedes xa un bosque de cartón en Carral, non? Materia prima básica. As caixas do pan van todas pa aí. Van todas pa aí, para os experimentos do cole. Ceci? ¿Y Ceci qué nos trae? Bueno, a ver, también está hecho, pero ¿sabéis el juego de operación? Sí, sí, que hay que coger los osos y tal. Se me da fatal, se me da fatal. Nariz roja. Bueno, pues está hecho con, una caja de cartón. Evidentemente. Vale, bien, cartón, bien. Que está unida a un ordenador por unos especie de cables. Bien. Que hace que, pues, la corriente eléctrica circule y tú si agarras un metal que está unido y las pinzas, pues si tocas el borde suena y si no, no. Ah, qué guay. Pero non usades osos de verdad, non? Como no. da operación. No. Vale. Vamos, la operación era de verdad. Sí.
Sí, tío. Y también utilizamos como un programa de ordenador para programarlo. No lo esperaba menos tampoco. Te digo. Pero, o sea, que cada ano vos superades, no cole. O sea, vai chegar un momento que vades traer aquí a 3 premios Nobel da ciencia. Así de fácil. Así de fácil. Un cartón. Seguides a tope no Club de Ciencias do cole, non? Sí. Está de cantos sodes, cantos rapaces sodes no Club de Ciencias? Ahora mismo Unha tropa. Club de Ciencia en específico non temos Non así tedes? en... facedelo en horario de clase. Sí, temos algunha clase para facer experimentos e cosas así. E algún recreo tamén dedicaredes, non? Sí. De hecho, podemos ir todos los que va al recreo y podemos ir a Createca donde hacemos experimentos. Createca. É un lugar donde entra cartón e salen experimentos. Exacto. Sí. Está o Karateca e o Createca. Entra cartón, son experimentos y alumnos realmente aplicados y que teñen bastante capacidad de comunicación, Vades non só para científicos, sino que tamén ides preparadiños xa para ser divulgadores científicos. Como se nota que o CEI Vicente Otero Valcárcel leva xa como, non sei, 5 ou 6 anos pasando por Quack FM, que xa veñen como moi super preparados. Coalición aprendida, señor. En que jaima está de rapaces? Na número 49. Na número 49. Hai un lote delas, 49. Múltiplo de 7. A verdad que sí. Bueno, pues moitísimas grazas, foi un placer tervos connosco e estaremos encantados de visitar a vosa jaima despois de Santar, verdad que sí, que a xente de Quack FM quedaremos por aquí e nos vemos o ano que ven, o mellor, non? Sí. Sí? Pasáchelo ben? Sí. Pois veña, pasalo ben o resto do día. Moitísimas grazas. Colle de forzas agora coa o xantar porque despois pola tarde ainda temos Día da Ciencia toda ata 7, A 7 da tarde. Vale. Bueno. Graciña, rapaces, graciñas, Alberto. Chao, chao. Chao. E isto está chegando ao seu fin, pero non queríamos rematar sin antes falar coa xente da jaima número 39 que veñen da Cátedra de Malsa. Temos connosco a Ricardo Vázquez, director de innovación. Hola, Ricardo. Hola, bons días. A Noa Viñas, diseñadora de xogos. Hola. Que profesión máis guai, Noa? Es divertida, es divertida. E a David Viñas, biólogo, que entendo que o brazo traes un pouco lesionado, pero non foi hoxe aquí, non? Un pouco, pero non foi hoxe. Non foi cousa de experimento fallido, non? Nada. Vale, Alguén me dixo ademais que sodes irmãos. Sí. Sí, que casualidade que acabes todos xuntos no mesmo sitio. Sí, cosas de familia. Non é casualidade, Ah, non é casual. No, nos gusta mucho hacer divulgación y siempre estamos en todo. Vale. Pois contádenos un pouco, porque sodes incluso gañadores do Premio Divulgaciencia, non? Sí. De 2026. Sí, pois o que temos foi un proxecto que presentamos, foi un xogo basado no xogo do virus de cartas. Ajá. Para intentar divulgar os espazos de auga que temos aquí en Coruña, para que a xente poda familiarizarse un pouco con eles, e poder coñecer un pouco máis que o que temos alrededor, pero de forma un pouco máis lúdica, xogando, que sempre a forma aprendes, pero non te das conta de que estás aprendendo. É a mellor maneira de aprender, non? A través do xogo. Sí, al final, bueno, las charlas están muy bien y está muy bien traer expertos en el tema, pero también pues, al final para acercarse un poquito más a los jóvenes hace falta pues a veces dar una vuelta de tuerca más y es una forma, pues al final el jugar es una forma mucho más fácil de acercarnos a ellos. Entendo que facedes uso das redes sociais para maior divulgación dos vosos contidos ou... Ainda estamos empezando con elas, moi recente a asociación que temos, entón ainda É que estamos vos iba a preguntar se precisamente o feito de ser gañadores deste premio vos dera un empuxón a nivel difusión e medios e redes, pero bueno, se estades empezando entendo que ainda ides a pouquiños, non? Sí, aún empezando, bueno,
hace 2 semanas que nos pusimos manos a la obra para hacer el juego. Y pues bueno, ahora, pues mira. Sí, de aquí al estrellato ya. Bueno, e en que consiste o xogo realmente? Pois o sea, o porque xogo- está dirixido a nenos e nenas ou máis a unha poboación máis juvenil, compañeiros vosos da facultade, o sea, en quen estabades pensando cando deseñachedes este xogo? Pois eso, o xogo que utilizamos de base, o Virus, en principio a partir de 8 anos, pero tentimos os nenos de 6, 7 anos que tamén Os xogando. meus fillos con 6 anos xa xogaban o Virus. Pois, de maravilla. O Virus o que este xogo que consiste ter os teus entornos, como dixen, está a Telva, está o Encoro, está o Río, está a Rede Urbana, un pouco tamén familiarizarse coas ameazas que estes entornos sufren, que se temos especies invasoras, se hai residuos, o tipo de residuos, se hai fugas invisibles, fugas ocultas na rede urbana, un pouco esa parte coñecela. O obxectivo é conseguir estes entornos sanos, intentando evitar as ameazas que os contrincantes intentarán impoñer, tendo as soluciones tamén a man, a solución de como evitar as fugas ocultas, a como evitar ter esas ameazas nos nosos entornos. Un pouco esa forma de aprender xogando. Okay. Eu teño unha pregunta para Ricardo. Non me escoitas ben? Non escoita por aí, Ricardo? Non oigo nada. Non oes nada. Si podemos solucionar o problema de cascos de Ricardo. Eu podemos escoitar. Sí. Que escoitamos perfecto. Pois nada, saca os cascos. O importante é que se te escoite a ti. Exactamente. A pregunta que che quería facer era canto de fácil volo chopón a ti como director de innovación da Cátedra de Malsa este tipo de alumnado, este tipo de xente, este tipo de talentos que traballan con Bosco? Pois a verdade é que moito, porque levábamos moito tempo buscando colaboración, non, dende o eido da xuventude para a nosa actividade de divulgación, non, que está vinculada a un programa que temos que se chama Coagua, a Comunidade da Auga. A verdade é que este ano, en vez de facelo como facíamos habitualmente, que buscábamos algunha persona que pudera colaborar con nos aportando algún tipo de experimento, algún tipo de actividade relacionada co mundo da auga, este ano fixemos un challenge, non, donde se presentaron eles como Asociación Umbela, e a nos pareceunos super interesante o tema da gamificación, non? Porque efectivamente a veces o que nos explicamos para nós é moi importante, sabemos que é importante para a sociedade, pero tes que chegar á sociedade, non? Claro. E entonces a gamificación, e tal e como eles o propuxeron, pareceunos extraordinario, porque de algún xeito é un xogo moi coñecido entre a xuventude, para min é un arcano, vale? Pero para a xuventude está claro que é un xogo moi divertido. Eu acabo de xogar a miña primeira partida e perdín contra o director da cátedra. Bueno, claro, é que tamén. Claro, hai niveis. Eu levo 4 anos xogando e debín de gañar unha ou dúas veces, así bueno, que entonces non é tan raro. Non é tan raro. Bueno, pois eu penso que esa organización que fixeron do xogo, non, con a definición dos entornos, a definición das amenazas, a definición das solucións e despois os aspectos lóxicos dos xogos, como dins e tal, está moi ben. Pensamos que pode ser incluso o inicio dunha forma nova de que a xente da Coruña e do seu entorno poda coñecer realmente a importancia que ten o medio natural do que nos disfrutamos, onde ven a auga, que cando abrimos a villa sae por aí e que efectivamente é de unha calidade extraordinaria gracias a que ese medio natural tamén ten unha calidade extraordinaria e temos que sensibilizar a xente con respecto a eso. De algún xeito este xogo, que parece unha actividade moi pequena, para min, desde o noso punto de vista, ten unha proxección importantísima. De feito, xa estuvemos hoxe pola mañá pensando o que vamos a facer a continuación. Sí que é moi importante que o que diste, para poder chegar a xente hai que saber que a xente de agora non é a xente de aí 10 ou 15 ou 20 anos. Entón, o feito de que cousas como unha cátedra se saiba adaptar aos tempos nos que estamos, a mí me parece fundamental. Claro, porque a cátedra ten a súa visión de investigación, pero tamén ten a súa misión de divulgación. Sí, exacto. E para nós ese é un aspecto moi importante. Desde Malsa, eu represento realmente a Malsa, non a cátedra, o director da cátedra está por aí, pero deixoume a mí participar. Home, encima que chega novo xogo, polo menos que leve a fama que seas ti. Ahora déixame falar a mí, non? Claro. Entonces, de algún punto, na cátedra levamos xa desde o ano 2017 traballando, e desde o ano 2022, despois da pandemia, dixemos que tiñamos que reforzar o tema da divulgación, que neste programa que se chama Coagua, onde facemos actividades cos rapaces nos colexios, onde facemos actividades cos maiores, tanto na aula cos rapaces como no medio natural,
con visitas ao entorno natural con naturalistas, colaborando co Grupo Naturalista Hábitat, de algún xeito intentando fomentar non somente que a xente consuma auga e que a pague, que evidentemente é a natureza de noso negocio, sino que tamén coñeza ese contexto e o coñeza desde unha perspectiva emocional, non? Que haxa unha conexión da población co entorno e a vida da auga, non que non somos moi bons e o facemos moi ben, sino que realmente eso que facemos depende non somente da nosa parte, sino tamén da parte social. Moi ben, pois Ricardo, moitísimas grazas. A verdade é que o ano pasado tivemos a oportunidade de coñecer máis polo miúdo tamén contigo e outros compañeiros da Cátedra Emalsa. O ano pasado foi un instituto que colaborou con nós. Exactamente, viñeron a xente de Hábitat e tamén o do instituto, e este ano nos traes pois a Noa e a David, da Asociación Umbela. Da Asociación Umbela, é outro perfil completamente diferente, pero todos implicados, bueno, pois no cuidado da auga que bebemos todos e todas nós. Moitísimas grazas e vémonos o ano que ven. Seguro. E moitas gracias a vos tamén pola oportunidade. Graciñas. A vos, Muchas gracias. Rapaces e rapazas... Que rápido pasan 3 horas. A verdade é que sí, son as 2 menos 2 minutos e eu quero pedirlle as miñas compañeiras... Escoitaseme ben agora? Sí, perfecto. Vale. Como todo... Perdona. Si me das 20 segundos para resolverlle a duda aquí a Cami, o caracol non chegou, Cami. Non chegou. No, porque vouche dar datos. O caracol se desplaza a 50 metros hora, que esos son 500 metros en 10 horas. A distancia de aquí a Casa das Ciencias é 1,5 km, co cual tardaría 30 horas en chegar aquí. Non son tantas. Sin descansar. Non son tantas, eu pensei que sería máis. 30 horas, chegará mañán a media tarde. Eu calculaba mes e medio, 2 meses. Eu tamén, pero non, en día e medio chega o caracol aquí. Bueno, pois despois da solución deste reto intrigante que nos trouxo... Movido polo amor do universo, Casi mellor que esperen na Casa das Ciencias a que chegue a edición 31 do ano que ven, do Día da Ciencia na Rúa, e así xa está máis descansado. Que estar. Verdad que sí. Bueno, eu quero pedirlle ás miñas compañeiras, a Josi, a Estela, Veña, sentade todas por aquí. Sentade todas por aquí. Vide xa, porque estamos a segundos. Se nos acaba ahora. Os técnicos dignos que podemos estirar un pouquiño máis. Os técnicos dignos que podemos estirar un pouquiño máis. Hortensia, Abelino, Chus, Paula... Hoxe foi, creo que o primeiro programa que fixemos no que a reportería non pudo traballar a gusto. Non funcionaban as conexións, estaban super entrecortadas, as reporteiras non as podíamos ver diante de nós porque estamos aquí no alto. Entón, eu quería escoitarvos, quería escoitar as vosas voces. A ver, Josi. Yo como me siento aludida, quiero decir que todo estaba planificado. Sí, exactamente. Todo estaba dentro de la escaleta porque estábamos en un experimento. Un ano máis fixestes un traballo increíble. Inda que o resultado non fose... increíble tamén, hombre. Non fose como outros anos, porque eu penso que isto indica que hai que volver ao Parque de Santa Margarita. Eu creo que sí. Compas, pois eu a verdade é que agradezo moitísimo o de terraplanistas que decíamos outro día en plan broma no grupo. Eu agradecí moitísimo que estivese eso en plano. A verdade é que foi moitísimo máis cómodo, pero sí que é certo, a pesares de que estar no palco da música é un luxo flipante, sí que é certo que botamos de menos un pouquiño o ambiente de Santa Margarida, as cousas como son. O ambiente cambia. Isto é un recado para a Casa das Ciencias, para Viviana, que é a principal responsable e que foi capaz, a pesar de estar en obras, non? Pois o parque foi capaz de foron capaces de trasladar toda esta feira con máis de 50 jaimas aquí, a outro sitio con obras. A verdade é un meritazo de agradecer que non se tuvera que suspender esta edición, porque o esforzo que fixeron por traernos hoxe ata aquí é para sacarse o sombreiro con eles, así que graciñas a Viviana e a todos os organizadores de todo isto. Eu cando lles pediches que se sentaran aquí con nós, pensei que lle ibas a preguntar diñeiro no banco, relaciones sexuais no último mes, Perdón? pero que son as preguntas de Broncano na revuelta,
Te dicen, no, pero no estamos por riba, joder. Estamos moito por riba máis de por riba Broncano, por favor. Chus, Podedes preguntar. Podedes preguntar opinións da xente sobre a ubicación da Fúmolo preguntando aos que viñan Sí, invitados. sí. Vos Sí. que captachedes na calle? Na calle hai de todo. Vamos a ver, ustedes nos sentaron aquí para contar su libro o que contamos nosotros el nuestro. Contad el vuestro, venga. Hai de todo. Hai xente que di que aquí que é moito máis accesible para toda a cidade, Vale. que poden atopalo sin buscalo, Ok. mentras que ali hai que ir a posta, que podían estar as jaimas colocadas de espalda e mirando hacia fora, co cual había moito máis espacio para a xente, máis aberto, claro. que podía estar no parrote, que seguramente que tamén houbera máis espacio, que A tope con el parrote. pero bueno, eu ¿Ese es el buzón de sugerencias? ¿El buzón de sugerencias de Chus? No, son sugerencias da xente. Da xente, claro. Da xente. A recopilación. A recopilación. Eu agradezo moitísimo tamén o terraplanismo este. Porque el nivel de escalada... Estamos cumpliendo años, queridas. No, yo opino que de la otra manera tendría que haber tenido un traje especial de escalar, que no lo tengo. O sea que he disfrutado muchísimo de esta jornada, para mí ha sido sumamente cómoda. De cualquier manera, si hubiera sido en Santa Margarita no hubiera podido asistir, o sea que encantadísima y agradecida a todos, en especial a Quack FM por estar aquí. Qué bonito, Hortensia, qué Claro que sí, bonito. claro que sí. Paula, que A no mí me viña están de llegando todo. muchos micrófonos, me estoy asustando. Bueno, este es el primer año que estoy aquí con Quack. Yo venía con el instituto, vine desde que tengo memoria, luego venía a darle la comida a mi hermano, que también venía. Entonces, poder estar aquí un año desde la radio, pese a todas las dificultades técnicas que hemos tenido, hemos conseguido hacer cosas, que eso es importante. Di que sí. Es maravilloso. Espero repetir y a ver si el año que viene más y mejor, entonces. Di que sí, di que Sin sí. duda, Paula, quedas sin fichada. O ano que ven estamos, vamos, aquí ou donde sexa, seguro. Hai canteira, A ver, hai canteira. Abelino, tens que contar a experiencia túa. A ver, Abelino, que Abelino, si arrímate, tal y cual. arrímate, Abelino. Abelino empeza programa en Quack FM. Dime. Empezas programa en Quack FM. Fas un programa Bueno, novo en Quack FM agora, Ya hice dos. Bueno, pero... Ya soy un experto. bueno, vale. No, levas 2 episodios, que Bueno, distinto. Dos programas, claro, 2 programas. Pero bueno, la experiencia esta yo me apunté, bueno, porque me apetecía vivir esta experiencia de radio en directo en la calle y bueno, pues aquí estoy muy contento de haberlo hecho y agradeciendo a todos que me apoyéis y que bueno, no hay más que decir. Gracias. Bueno, pues eu creo que xa podemos dar o programa por rematado. Non sin antes agradecer... ¡Ey! Aí estamos. Espera. Música. Yo sé que quieres que diga que el universo nos ama y nos estás poniendo aquí totalmente, pero el universo nos ama y llama a Quack, ¿no? Llama a Quack, Claro que Quack, sí. a pesar de todo, a pesar de todas las incidencias. Y contra todos. Cami Rey, un placer. Un gusto. Samu Sánchez Cao, Samu Cao, un placer. Otro poder que- compartir micro con estas dos auténticas bestias de la radio. É que sin vos este programa de verdad que non sería Quizá posible. mucho mejor. Quizá mucho mejor. Non sería posible, obviamente, tampouco sería posible se non tiveramos a Estela, a Hortensia, a Chus, a Abelino, a Josi, a Paula, por supostísimo, a nosa residora a Beoula Lume, a Jeza, a que nos di... Vea que está mirando o móvil porque ten que marchar traballar. A Tommy Desastre, que ademais de traer todo o aparataxe técnica, pois na súa furgoneta, pois leva reportando en redes sociais 3 horas sin parar. Es el culpable. Y dende logo, Darle a like. Compartir. Y
dende logo, pois os nosos técnicos de son, os nosos técnicos de vídeo, Chema Casanova, Mariano Víster Bugalú, Jorge Delgado, Miguel Anxo, Roberto Ansede, Roberto Garea, Illana Fernández, David Rey, moitísimas grazas a todos vos. Foi un auténtico placer facer este especial Día da Ciencia na Rúa, 30 anos de Quack FM, 30 anos do Día da Ciencia na Rúa, e a Polos 31. E o Polos 31, e o ano que ven, aquí ou no parque, ali estaremos. Moitas grazas a todos e quedades na compaña de Quack FM, 103.4 da FM Coruñesa.